A Mancomunidade do Salnés deu comezo a unha nova edición dun dos seus piares de actuación, o Programa Integrado de Emprego, un plan de formación onde 100 alumnos adquiren coñecementos a través de diversos cursos co obxectivo de acadar a inserción laboral. Aquí se fai un traballo moi importante por parte dos técnicos e técnicas da Mancomunidade, fan un traballo de prospección durante meses con todo o tecido comercial e con todo o tecido industrial da nosa comarca e sabemos e temos detectado perfectamente en que sectores fai falta formación, en que sectores fai falta man de obra e logo tentamos e vos formamos en esos sectores para que logo podades insertarvos no mercado laboral. O Programa Integrado de Emprego desenvolvese coa colaboración da Xunta de Galicia. Grazas a este plan, os participantes reciben unha atención personalizada e individualizada para aumentar as súas posibilidades de atopar emprego. Vai encamiñado precisamente a incrementar esas opcións de ocupabilidade das persoas desempregadas a través de un plan estratégico de formación, ao mesmo tempo que vai dar apoio aos 100 participantes, xa que ao longo deste programa e de recibir información, orientación, asesoramento e formación para o emprego, todas estas accións que van encamiñadas á vosa inserción laboral. A Mancomunidade colabora tamén coas empresas para coñecer as necesidades do mercado, permitindo que moitos dos participantes realicen as prácticas nas propias compañías. O catálogo de cursos é amplo e variado en numerosos campos profesionais, dende empregos tradicionais ata novas tecnoloxías. Esta forma de traballo permite que a inserción laboral supere o 90% en cada edición. Unha colaboración moi estreita co sector empresarial. Hoxe en día temos unha base de datos de máis de 700 empresas coas que temos unha relación de forma semanal e vamos mirando como evoluciona o mercado e a partir de aí vamos formando os nosos alumnos en base a esas necesidades. É iso que nos permite unhas taxas de inserción tan altas. Con esta edición, a Mancomunidade cumpre 10 anos realizando o Obradoiro de Emprego, unha década na que se formaron máis de 800 alumnos, se tramitaron máis de 13.000 ofertas laborais e se conseguiron 800 contratos.